vendima, que xa vimos esa estampa aí, a vendima que pon o seu fin a esta tempada, unha tempada que comezaba con algúns nubarróns pola choiva, pero que finalmente cumpliu todas as expectativas. Un ano máis, a vendimia galega arrancou en Valdeorras, a comarca viñateira máis madrugadora, onde as primeiras uvas de Godello marcaban o inicio da campaña. Pronto se lle sumaban as do resto de denominacións de orixe, 5 en total, pero o resultado da campaña non será o mesmo para todas. Mentres o Ribeiro, Monterrei e Valdeorras viven un dos seus mellores momentos, semella que os produtores da Ribeira Sacra e das Rías Baixas verán a súa produción algo minguada este ano. Iso sí, en toda esa calidade é excelente. A única que segue a vendimiar é a Ribeira Sacra, coñecida pola súa viticultura heroica. Pois, como se lles parece agora o termómetro aí en Valdeorras, estás, Rocío Padín, nunha desas adegas cheas de historia, con moitos anos de experiencia facendo viño. Ti estás xa preparadísima e contanos como vai ese proceso que antes nos adiantabas tan fermoso agora da elaboración do viño. Rocío, vento en popa toda vela. Desto xa casi non queda. Por qué? Porque a vendima aquí en Valdeorras xa foi alá. Por eso nós viñemos onda Paco, a unha das bodegas máis senlleiras de Galicia. Podemos dicir que estamos ante a adega máis antiga de Galicia casi, non? Unha delas, unha das cooperativas con máis traxectoria desde o ano 1958. Que se di pronto, pero que agora xa o proceso de elaboración do viño vai vento en popa toda vela. Sí, neste momento estamos xa casi rematando e, bueno, está todavía as fermentacións terminando tanto en blancos como en tinto. Pero a ver, Paco, ven comigo por aquí, contanos como é este proceso de elaboración do viño, porque claro, as caixas chegan por aí cargadiñas de uva, e por onde van? Bueno, unha vez que recibimos a uva dos nosos socios, pesada, introducen estas tolvas que vedes aquí, donde seleccionada por variedades, na caso da blanca, a variedade senlleira sería a Godello, e na tinta sería a mencía. Bueno, e aí o que facemos é tolvamos todo o que é o viño e unha vez que isto está xa feito, para onde vai ese mosto? Bueno, o mosto inicialmente entraría xunto co bagazo en estas prensas, que vedes aquí ao lado esquerdo, para separar a parte líquida, que é que nos interesa, o mosto, da parte sólida, que por suposto eso tamén se aproveita, sería para ter aguardiente de orujo. Aquí non se desperdicia nada, podemos dicir que o mosto pode ser non é un residuo, porque de aí sacamos o noso famoso orujo, o aguardiente de orujo. O noso aguardiente. E o líquido, para onde vai o líquido? Porque aí xa empeza a ser ouro líquido, non? Exacto. Dices ben. Ese mosto vai a esos depósitos, xa libre desa parte sólida, donde o limpiamos, facemos o que denominamos desfangado, limpiar ese mosto e logo facemos unha trasega, que é cambiar de depósito. Trasega é pasar o mosto dunha desas cubas gigantes que están a ver en pantalla a outra das cubas. A outra das cubas, donde xa se inicia a fermentación pola levadura. Vale. Facemos unha camiña abaixo de levadura para que arranque esa fermentación e aí empeza a maxia. Aí empeza a maxia. É un proceso que dura en torno a 15-20 días aproximadamente. E iso centrándonos nos blancos. Hai unha particularidade nos casos dos tintos, que vedes estes depósitos de enfrente que son autovaciantes para maceración de tinto. Significa que temos que meter o bagazo, a piel da uva xunto co mosto para sacar color. Porque o tinto é característico polo seu color. Se non lle deixamos a piel para que fermente, quedamos en a cor. Quedamos en cor, efectivamente. E unha vez que temos xa fermentado, canto tempo pode pasar o viño nesas cubas antes de pasar ese proceso que víamos de embotellado? Pois en torno desde 3-4 meses hasta 2 anos. O proceso é un proceso, tamén vai un pouco en función das necesidades que teñamos de mercado, veamos a decir. Agora víamos aí fai un anaquiño que estábamos embotellando o viño da colleita do ano pasado. 2023, exacto. E acabamos de recoller agora sería a 2024. Como podemos definir a colleita deste ano? Eu non quero pecar de triunfalista excelente.
Excelente. Pois mira, nós temos ainda aquí unhas uviñas. Vouche pedir que collas aí unha uviña, Paco, porque viño copa hoxe non temos para brindar, pero sí que podemos brindar cunha boa uva de Valdeorras. Chin, chin, Paco. Saúde. Ole, pola colleita deste ano, compañeiros, aquí quedamos. Cataciña do termómetro, Rocío, brindamos aí dende aquí con esa boa xente de Valdeorras. A verdade é que dá gusto escoitar os bodegueiros, Ana, tan satisfeitos, non? Satisfeitos, decía el, excelente, dende logo que seguro que vai a ser así. E gustame moito como fala do proceso, todo este tempo que hai que agardar, non? Tamén que é moi importante, que estamos tan acostumados a esta inmediatez, pois no tema do viño hai que agardar. Sí, eso é bonito, non, Perico? As Tempos, cousas sí. bonitas da vida, como Sí. viño a fogo lento. Eu de facelo non sei moito, sei máis de bebelo, pero a min gustoume moito el, non? Non quero quedar de triunfalista, Sí. pero está excelente. Menos mal que é humilde, non? Sí, sabe. E por esta banda, a ver, Susana, que eres o noso experto nestas lides, que opinas do que nos contaban dende aí de Valdeorra? Compartides desde esta outra denominación que ti coñeces ben este, bueno, pues este optimismo. Eu nestas cosas sempre son aprendiz, non? Bueno. Son amateur, non? El é un profesional. Pero, bueno, é un proceso moi bonito, e, sobre todo, a ver, a xente, por exemplo, como eu, que naceu na Ribeira Sacra en Sober, non? E que desde pequeno, pois, convives con cas vendimas, cos procesos, e, entonces, claro, é algo que lévalo dentro, non? E que che gusta, non? E, por exemplo, na Ribeira Sacra é certo que este ano pois tuveron un pequeno problemiña aí de que as adegas teñen excedentes de viño e entonces pois non recolleron as uvas de os cosecheiros que as teñen, non? E, bueno, hai como a ver como se axusta e a como se chega, porque hai xente rural e hai xente que eso pois marcalle moito os seus ingresos anuais, non? Pero o proceso do viño engancha. É algo que engancha. Ti estás de acordo, María? Sí, a mí estábame explicando José, que é un experto, eu como son da comarca de Órdenes, que somos de Grelo. Sí, que eres experto. Eres experto da mesa. E nós que somos, eu da zona de Órdenes, que só temos Grelo en Naviza, e estábame explicando, eu estaba dicindo, ainda pensei que se pisaba cos pés, que eso mola moito, o de pisar cos pés, ese toque, dixo, el hoxe xa está moi industrializado, estábame enseñando a pala, estábame enseñando aí. Deixademe un anaquiño, porque xa está aquí o noso querido Bernardo preparado, porque a verdade, Bernardo, hai moito triunfalismo que nos encanta entre os bodegueiros, pero é que as cifras danlle esa razón, porque o noso viño está triunfando ademais en todo o mundo. Sí, Rocío, podemos presumir dos nosos caldos coa boca ben chea, porque os recoñecementos internacionais non cesan. Saben que en Galicia temos 5 denominacións de orixe: Rías Baixas, Ribeiro, Ribeira Sacra, Valdeorras e Monterrei. Nelas apañaronse o ano pasado 77 millóns de kilos d'uva, unha das colleitas máis abundantes da historia. Veremos como acaba esta, pero é que os padais de todo o mundo réndense ás bondades do noso viño. Nos premios Bacus 2024 deste ano, saben que Baco é o deus do viño, obtivemos 75 medallas, iso sí, entre viños e augardentes. No mercado nacional lideramos en canto a prezos competitivos, tanto en alimentación como en hostelería, entre 6 e 7 euros. E no ranking nacional ocupamos o terceiro posto en vendas, despois de Castela e León e da Rioxa. E queren saber onde chegan os nosos viños? Pois a máis de 70 países de todo o mundo. Por nomear algún: os Estados Unidos, Reino Unido, Porto Rico, Irlanda, México, Suecia, República Dominicana, Alemania, Canadá, Dinamarca, Suiza, Colombia ou Xapón, por poñer algún. E imos rematar este momento exaltación do noso viño con dúas imaxes. Coñecen este home? É enólogo, chamase Pablo Estévez e actualmente é o mellor elaborador de viños novos. É galego, do Porriño, dende o Porriño pro mundo. E outra imaxe, saben que está tomando aquí Barack Obama? Viño galego. Tinto neste caso, a primeira instantánea coa que nos deleitou foi en 2014, pero non foi a última. Vímolo moitas veces máis tomando viño galego, sei que non ten mal gusto Obama, non? Pois, por suposto que ten bo gusto, ademais encántame, Bernardo, que saquemos peito tamén, porque a veces os galegos non falamos moito das cousas que facemos ben e temos que facelo ademais ca boca aberta. Sobre isto quero preguntarlle, xa nos está escoitando Alfredo Vázquez, que el, bueno, pois resenta dende fai moitos anos, 23, nada máis e nada menos, esa adega na que estábamos no barco de Valdeorras. Que tal, Alfredo? Non sei se me escoita xa. Moi bons días. Buenos días. Bueno, Alfredo, que explicación lle dades? Bo día.
Bo día, Alfredo. Que explicación lle dades o éxito que está tendo a colleita deste ano? Que factores crees que influíron? Bueno, como bien decíais antes, los vinos gallegos en estos momentos tenemos una calidad excepcional y la respuesta en todos los mercados es muy grande, es decir, hay una demanda en todos los ámbitos y los que nos está llevando pues, a hacer unos grandes vinos y cada vez mejores y estar posicionados en el top de todos los vinos del mundo, por decirlo de alguna forma. Entendo, Alfredo, que isto non é unha casualidade, hai moito traballo detrás. El trabajo empieza en la viticultura, y empieza en nuestra tierra, es decir, tenemos unos suelos, tenemos unos microclimas que aportan a estas variedades nuestras gallegas, autóctonas 100%, unas cualidades completamente distintas al resto de los vinos que producen en la península, es decir, las mismas variedades están vinculadas siempre al suelo, al terruño, al cariño, a la forma de saber hacerlo, pues por eso nos diferenciamos del resto. Que sobre isto, Alfredo, por certo, hai rivalidade entre as denominacións de orixe ou en todo caso é unha rivalidade sana, positiva? No, no son rivalidades, es decir, cada uno tiene lo que tiene, produce lo que tiene y nosotros en otros ámbitos, cada uno de nosotros tenemos que hacer lo mejor posible para lograr lo mejor posible y darle al consumidor el mejor producto acabado y que él sepa diferenciar lo que es una zona y lo que es otra. Y no homogenizarlo todo y decir que por ser un tipo de uva ya sea toda igual, no es igual que sea aquí que en Sevilla que en Badajoz. Tenemos que defender lo nuestro y aportarle a eso pues lo que le aporta nuestra tierra, nuestro microclima y identificarnos con ello. Por certo, estamos falando xa dunha industria, Alfredo, que dá traballo a moita xente aquí no país. ¿Cómo? Por favor. Estamos falando dunha industria do viño que dá traballo a moita xente. Mucha, es decir, el sector vitivinícola en Galicia aporta una riqueza muy impresionante al sector, fija poblaciones en las zonas rurales y cada vez estamos más asentados y es muy necesario que sigamos potenciándolo para no perder este sector tan importante en Galicia con unos ingresos tan elevados que estamos teniendo actualmente y fijar la población en las zonas rurales. Bueno, pues moitísimas grazas, despedimos aí a Alfredo, que nos atende amablemente desde esas adegas, falándonos, bueno, pois desta experiencia de éxito aí en Valdeorras, que a verdade nos reconforta, non, Xosé? Sí, pero eu quero reivindicar unha cousa, quero reivindicar tamén que está moi ben o que o mundo empresarial do viño, non? E é fundamental, hai que apoialo, pero tamén está ben defender pois, a xente que é romántica e que sigue cultivando as viñas e con tradicións e axudalos e darlle trabas e axudalos a que sigan porque esa parte que non se ve tanto, pero realmente si deixara de traballar e de ter ese concepto romántico ou como lle queiramos chamar, pois veríamos que moitas viñas estarían abandonadas. Entonces eu reivindico. Que opinades sobre isto? O que falábamos a semana pasada tamén, que falta de man de obra en moitos casos, non? Que hai que incentivar un pouco que a xente máis nova se achega a este mundo, profesionalizar máis. Profesionalizar, sí, pero tamén dende a parte romántica, como comentaba o compañeiro, que haxa dende pequenos, non? Saber o que é, como se coida e que hai moita xente detrás, familias detrás coidando. Pero a parte romántica, se non pagas, non che vai a xente a traballar porque é durísimo. Ten que ser as dúas cousas. Entón ten que haber aí... É unha filosofía, é dicir, por exemplo, a Ribeira Sacra hai moitísimas viñas de un ferrado e medio. En un ferrado son 500 metros, non? Pero é que hai moita xente que sigue, e hai moita xente maior, entonces hai relevo para toda esa xente maior que tenga a súa bodega pequeniña, que non son grandes bodegas, grandes explotacións. Pode pasar como na agricultura, como cas vacas, que cando se van agora jubilando esta xente maior, os fillos non queren seguir neso porque é un traballo moi duro e ao final quedan abandonados os campos. Que, por certo, falando de que é un traballo duro, que antes o comentábamos, Xosé, o caso, que é verdade que son casos illados, pero non deixa de sorprendernos a noticia como que pasou fai uns días. Un home de 78 anos en Pontevedra que apareceu morto dentro dun barril de viño en Portas. Isto a que se debe, Xosé, que antes falábamos
dun risco que é verdade que agora nas adegas modernas é cada vez máis residual, pero que a xente do viño coñecedes ben, non? Sí, sempre pasou isto, pero pasa pouco porque a xente pois, ten coñecementos e son máis ben descoidos, non? Pero desde que eres pequeno, e ese señor con 78 anos pois, seguramente viviu todo eso de pequeno, pois sempre che dicen que o que pasa, é dicir, sempre te dicen que hai unhos gases, que hai que ter cuidado, que hai que ventilar, que de feito as adegas todas teñen unha entrada e outra cruzadas habitualmente, as portas incluso son donde o aire poida correr, non? Entón, bueno, é unha imprudencia que cométese, e agora tamén menos porque a veces antes cando lavaban as cubas de madeira metías a xente dentro e a veces había algún problema, pero ahora as cubas casi todas son de acero, entonces non... As adegas adoitan ter xa como sensores precisamente para regular eses niveis de CO2. Reivindicaba el antes un pouco o non perder a tradición, pero tamén esos procesos de profesionalización, de control de calidade son completamente necesarios. Por sorte, pois este tipo de noticias cada vez repítense menos e agardemos que porque hai todas esas medidas modernizadoras, non, nas adegas. Entendemos que pois é un accidente desgraciado, claro que sí, pero que afortunadamente, quero dicir, é noticia, non? Que non estamos falando é que estas cosas é bo que esa noticia porque ao final lémbranos os riscos que existen e que non podemos confiarnos tampouco a xente que leva moito tempo neste oficio de vendimar porque esos riscos seguen estando aí. Como segue estando? Aquí xa son as 12 do mediodía.